Beariz, terra de tesouros no linde Ourensán. Empápate da súa cultura deslizándote entre as páxinas da súa biblioteca. E faino tamén na botica, referente farmacéutico en toda Galicia. Adéntrate en Alvite, a súa xoia paisaxística e natural, referente na rehabilitación de vivendas en Galicia dende fai 20 anos. Percorre as súas paraxes naturais a través de rutas de sendeirismo, atopando a pegada do Camiño de Santiago. Coñece os camiños dos nosos antepasados, pisando sobre a ponte medieval de Ricobanca. E faino tamén a través das mámoas do Neolítico. A riqueza arquitectónica adorna cada recuncho deste municipio, con tradicionais hórreos, cruceiros e numerosas mostras da pegada relixiosa. Desfruta tamén das súas augas espalladas polas fontes que bañan estas terras. E mergúllate na súa praia fluvial. Beariz, paraxe con encanto no rural ourensán.